A recente reforma da Lei de Réxime Electoral permitiu que as persoas con discapacidade intelectual recuperaran o seu dereito a voto. Moitos deles xa o puideron exercer nas eleccións xerais do pasado 28 de abril e volverán a repetilo dentro dunha semana nas eleccións municipais. Dende algúns colectivos do Barbanza que dan servizo ás persoas con diversidade funcional, como é o caso da Asociación Amicos, levan traballando dende hai varias semanas na recollida de propostas por parte de usuarios e tamén dos seus familiares para trasladarllas aos distintos partidos políticos. O obxectivo é que teñan en conta as súas demandas nos seus programas electorais, centradas precisamente nas necesidades que presenta a comarca en materia de discapacidade. Desde a Asociación Amicos queremos facer unha proposta para estas vindeiras eleccións municipais aos partidos políticos. Unha proposta que estuvemos traballando desde familias, traballadores e persoas con discapacidade. O que nos gustaría que mellorara e que buscar un compromiso cos partidos políticos. Entón, estamos aquí, diferentes integrantes desta iniciativa, para presentar algunhas das propostas que despois serán enviadas directamente a cada un dos partidos dos diferentes concellos cos que colaboramos. Destacan, entre outras, as solicitudes de atención médica ou de enfermería no propio centro que a entidade ten en Comoxo, para evitar o desplazamento dos dependentes. Tamén propoñen que os espazos públicos se adapten ás necesidades cognitivas das persoas con discapacidade, coa instalación de pictogramas ou outros métodos que as fagan máis accesibles, así como tamén maiores oportunidades á hora de acceder ao emprego e unha presenza máis ampla da discapacidade na vida política. Pois desde a accesibilidade cognitiva, promover un pouco a lectura fácil de documentos oficiais, todas as cousas que se foron comentando, desde ter servicios específicos na comarca, como decía Rosa. Non hai servicios específicos para atención a autismo ou dano cerebral para maiores. Non temos ni siquiera un servicio de transporte público que chega ao noso centro residencial, entonces para favorecer unha vida independente, unha autonomía, é complicado, teñen que depender de sempre alguén que os sube ou os baixe. Desde máis participación de persoas con discapacidade na vida pública, vense moi poucas incorporacións neste sentido.